son de Verín e aquí dicimos canastro, e ali? Eu son de Taboada e aquí decimos aló e queixelo. Nós somos de Lalín e aquí decimos cesto. A nosa festa gastronómica máis importante é o cocido de Lalín e ali podes disfrutar de diferentes partes do porco. Facemos a matanza do marrao e gústanos comer torresmo. Facemos a matanza do porco e gústanos comer os turriscos. Pero na nosa zona tamén podemos atopar outros animais como becerros ou cuxos, gatos, coellos, churras, pitas ou patos e perrulos. Temos conexos, becerros e ás veces vemos pinchorras. Temos coellos, pitas, vense píntegas e patos. Os parruliños son os nenos pequenos. E tede cuidado, porque miña nai di que se vos pican as ronchas podemos producir bochas. Cando os zapatos fan dano, saennos pinchocas. E aquí decimos, anímate e ven xogar con nós. Dicimos connosco. Lalín ten unha paisaxe bastante do rural, onde podes atopar camiños, leiras e incluso rulos de erva. E aquí temos fincas, bolos de erva e empaques de erva seca. Podemos ver camiños, leiras e rolos de erva. Dicimos gato e gadaña. Dicimos jato ou jadaña. Comemos churrasco e está ben bo. Comemos lentellas acompañadas dunha bola de pan. As da miña nai están ben ricas. Os braos pasámonos aquí, na piscina. Tanto podemos ter un día de verão como de repente poñerse a chover e a facer frío. Aí é onde podemos encontrar as famosas ronchas ou salamandras. Vos como decides? Os veráns aquí son moi bons. Pois nós non dicimos el, nós dicimos ir e irse. E ti? As mans chamamos de maus. E vos? Temos maos e queixo. E vos?